Obradoiro tiña un compromiso moi complicado nesta xornada. Visitou o imbatible Barça, acabou perdendo un encontro no que aguantou ben ata o terceiro cuarto. Esta é a imaxe dada a Wanciski no vestiario ao final do encontro. Wanciski chegaba ao palau como máximo anotador da liga en dura loita con Antetomic. Saiu derrotado. Anotou unha canastra, esta a falta de 6 minutos para o final. En case 27 minutos na pista, os seus datos resúmense en unha canastra de 7 en tiros de 2, 0 de 5 en tripla, 4 pérdidas para un total de menos 5 de valoración. 28 minutos xogou Tomic, o croata con 18 puntos, 11 rebotes, 28 de valoración, foi unha das claves da vitoria do Barcelona. Todo nun partido no que Obradoiro nos primeiros 20 minutos estivo enganchado no resultado. Con Pepe Pozas dirixindo o equipo, Bonnie McGrath acabou igual que Wazinski con menos 5 de valoración. Os santiagueses aguantaron os arreóns blaugranas nos finais de cada cuarto. No segundo, a presencia de Santiago Justa permitiulles irse ao descanso 3 puntos abaixo, 34-31. No terceiro, Barcelona puxo puntos de por medio para non dar opción á sorpresa. Tomic seguiu imperial coa axuda de Alex Abrines, 16 puntos. O Obradoiro, sen puntos desde o perímetro, 2 de 18 triplas, agarrouse ao encontro de Ángelo Caloiaro. Caloiaro, con 14 puntos, foi o único que superou a decena no Río Natura, Montbus.